pero onde está? Empezamos vídeo de hoxe mirando o mar. Bos días. Caldeiro de café. Falta fai. Super almorzo que vai tomar Pepe. Hola, Mira, bos días. 3 cafés e todo eso. Operación Bikini. Sí, xa empezou a Operación Bikini. Aquí Nieves xa traballando. Falando co dentista. Son Estamos nas terras de Paco, non? Ou xa as pasamos? Nas terras de Paco Santos, non? Porque estamos por Tomiño. As terras de Paco Santos. Parroquia de Forcadela. Parroquia de Forcadela. Como se chama todo isto? Saluda, Nieves. Estas flores bonitas, mira, mira. Son moi bonitas. Bueno, estamos a chejar, Os picantes. Porque eran picantes. Entón, comida ainda falta o peixe, Aí é que máis come. Ai, moi cá. Ai, que vale. Pobre Alba. Está en etapa de crecemento. Claro, deixa. Ojalá me traran máis. Aquí estamos na Guarda, acabamos de xantar agora mesmo, dirixímonos ao sitio do programa. Estamos na Guarda, pero esta continúa falando de Vimianso. Home, Teño unha super noticia exclusiva. Mércores, terceiro día da semana, camiseta. Nin Ai. rastro de Vimianso. sí, porque estaban moi bellas as que tiñan Vimianso, como vin directa de Vimianso. Non cumpriu a promesa. Sí que a cumplo, porque era en Santiago todo isto. Mirade como celebran aquí o día que hoxe, Mira, a bandeira do orgullo. que é o día do orgullo. E fago vos unha visual do que é esta praza. Mirade. A praza do Relo da Guarda. Hoxe, ao contrario que outros anos, que normalmente estábamos aquí detrás, onde vedes, imos facelo o programa dentro, porque está o ceo, aquí caeron xa varias chuvias, está o ceo, como vedes, moi gris, entón, aí ao lado da furgoneta, onde están entrando, bueno, por aí, onde van entrar agora Nieves e Alba, e por onde se entra onde imos facer o programa. Agora vos amoso. Nieves, espera, non escapes. Que é isto que... Mira, Un regalo. Rosa de Yema, Pastelería Montserrat, que nos fixeron quen? Pois foi Javi e Aida. Javi e Aida. Ten unha Donos pintaza, encarajados da pastelería. ten unha pintaza que agora vou Espera. Sí, vai abre xa. na... Pero volveremos pola tarde aí, non? Hoxe o día que pecha... Dios Ai, mío, ai, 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 que momento tan horrible. ¡Qué horror! Que momento tan horrible, era o peor que podía pasar. Pero por aquí pasamos logo a tarde, non? Que está pechado, que é o día libre os mércores. Abriron pero para vou ir nós. falar Abriron con para Javi. nós. Abriron para nós. Esa rosca de xema que imos merendar. Este é o sitio onde imos facer o programa. Presentando o seu filme no Festival Novos Cinemas. Mañana Non sei eu que lles parecerá aos da pastelería Montserrat que teamos comendo directamente coas mans. É que non tiñamos coitelo, isto había que comelo, porque está tan delicia, rico. Está super Eu creo rica. que non comín cousas tan ricas como eu. Poucas cousas, Está pero boísima, máis rico que boísima. isto. Está boísima, Bueno, estamos aquí co tinclao armado. Aí está Nacho. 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 E Cris comendo. Mira, pillas dos... Adiós ríos, adiós fontes da Guarda. Ata a próxima, que seguro que Tiña dous a rosca de volvedes. xema tamén. Onde está a rosca? No maletero? Ah, está no maletero. Claro. Muy bien. A rosca está detrás, creo que vai Mira as ben. casas indianas. En tapadín. Di chao chao, Pepe. Chao, amore. Chao, chicas. Chao. Nieves, pareces un adolescente. Como? Chao. Chao. Chao, chao. Como que parece? É unha pista. Adiós.